que pasa cando a historia cruza a fronteira dos libros de texto, dos documentais ou das enciclopedias e temos a oportunidade de entendela ou redescubrila in situ. Viaxar tamén ten moito diso, de coñecer o pasado dun país ou mesmo dun continente a través de museos, hainos maravillosos, interactivos e moi divertidos, pero tamén con roteiros, con teatralización ou mesmo paseando entre as ruínas do que un día foron os nomes propios da historia. Listo para teletransportarte ao pasado, porque volvemos a Italia, un país con moita influencia na conformación da cultura occidental e que ademais está cheo de ruínas e con algunhas das obras de arte pois máis emblemáticas da humanidade. Desta viaxamos a Campania e achegarémonos a un lugar que, malia que foi arrasado polo Vesubio, non deixa de sorprendernos: Pompeia. Ola, son Cristina Terceiro e isto é Viaxantas Podcast. Comezamos. Como me gusta o verán, non podía pasar sen decilo, eses días con tantas horas de luz, coas verbenas, o terraceo, a calor, porque deixádeme dicirvos que este ano, cando menos aquí en Bruselas, non nos podemos queixar. Polo menos para os estándares de Bélxica, nin tan mal. O caso é que dan ganas de facer máis cousas. Seguro que xa o notaches na nosa newsletter mensual, cun bo número de propostas de ocio pois en Galicia, ademais das últimas novidades do podcast, non? Que, por certo, se aínda non te subscribiches, deixoche o link nas notas do episodio tamén para que nos des un pouco a tua opinión, para que nos fales da túa última aventura. Xa sabes, sempre queremos sumar viaxeiros ao clube. En fin, que o verán é sinónimo de vacacións, bueno, unha aperta mayúscula, se, como meu pai, por exemplo, traballas nun sector que non para no verán. Un bico papá, pero ben, concordaremos en que é nesa época do ano na que moita xente ten, cando menos, uns días libres. É tamén un dos momentos nos que busca recomendacións de onde ir, que facer, ou cando queres saber máis sobre o destino que vas visitar próximamente. Se che gusta a arqueoloxía, estou segurísima de que este episodio che vai encantar, porque o fío condutor da nosa ruta de hoxe van a ser 3 importantes cidades da antigüedade: Paestrum, Pompeia e Ercolano. Seguro que che soan estes nomes, especialmente Pompeia, non arrasada no ano 79, pois por unha das erupcións volcánicas máis famosas da historia. Se precisas que che refresque un pouquiño a memoria, foi esa erupción interminable do Vesubio que sepultou a cidade durante séculos, preservando intactos pois os restos arqueolóxicos e tamén os corpos das persoas conxelados tal e como estaban no momento exacto do seu falecemento. Tan grande é que aínda parte da cidade segue sepultada e non creo que nos dé tempo nesta vida para vela escavada. Tamén vos digo, menos mal, porque algo hai que deixar para as xeracións do futuro, non? De todo isto imos falar, como máis me gusta a min, non? Da man de outra viaxanta que descubrín un pouco por casualidade grazas ao Twitter desta vez, porque visitamos máis ou menos nas mesmas datas estes lugares. Así que, deu unha excusa perfecta para contarvos os segredos da Campania, que ademais é a culpable de moitos dos estereotipos que temos sobre os italianos. A nosa convidada é Carme Saborido, e seguro que che soa dun podcast irmado podgalego, as Gomas Planers, que, por certo, teñen algún que outro episodio sobre viaxes que vos convido a escoitar, ou polo seu blog Lusopatía. Benvida, Carme. Ola, obrigadísima por me teres convidado, porque esta faceta de viaxanta pouca xente a coñece de min, pero é unha parte importante tamén de min. Para min foi unha das sorpresas e ademais gustoume moito porque ti tes un xeito moi particular de viaxar, non? Non é como, pois, ao mellor eu podo facer que, bueno, teño 2 días, organizo rapidamente a ver a onde me podo escapar para coñecer algún sitio diferente. Ti, nese sentido, planéalo e organízalo de outro xeito. Contanos. Pois si, eu normalmente fago viaxes longas, agora fago viaxes longas en familia porque teño a miña propia familia, pero anteriormente xa facía isto sempre con mochila. As viaxes normalmente pois levan a ausentarme do meu domicilio pois un mes, son viaxes máis ou menos dun mes, onde o que se planifica, non, entre a miña parella e eu, máis a miña parella que eu, pois é un pouco a primeira semana de viaxe e despois, unha vez que xa estamos ali, porque xa chegou o avión ali, pois a partir dese punto de partida
vamos un pouco escollendo o resto dos lugares e como organizamos pois as estadías, as noites, se necesitamos transportes ou non, todo iso. Prefiro sempre deixar un pouco, pois non sei, deixar pouco impacto aos sitios onde vou, por iso ando sempre coa mochila e ao final como este tipo de viaxes que son moito de correr, coller un transporte ou outro e tal vez máis a improvisación algunhas cousas, pois iso tamén te facilita poder moverte ben e ao final a mochila condiciona que selecciones só importante. Iso tamén crea unha filosofía de viaxe que me parece importante. Non ocupa moito, non mete o barullo que meten as maletiñas coas rodas, entón só vas levar os imprescindibles, non? Cando estaba embarazada, pois moitas persoas sempre me aseguraban que o de viaxar xa se me acababa, podo dicir que é mentira, que agora viaxo igual que antes, o que pasa que viaxo de outra maneira. O dos transportes, que tamén me preguntabas, pois se pode, sempre fago as mínimas viaxes de avión e agora máis tendo unha nena, pois prefiro cousas que non teñan moitas escalas. De feito, pois iso foi o que nos levou a organizar a nosa viaxe como punto de partida Bari, porque se fixemos Porto Bari. E entón, iso, prefiro os destinos en escalas para que a bebé pois non sufra tanto no avión e, se é posible, collendo transportes públicos. Neste caso, como fomos a Italia, pois é un luxo porque está comunicadísimo todo por liña férrea. E esta viaxe, pois nada, pois foi por asuntos laborais do meu compañeiro e como estou de excedencia, pois teño toda a flexibilidade do mundo para acompañalo e tivemos toda a calma do mundo. Eu non teño fillos, entón, claro, de momento solamente teño que decidir por min, non? Pero sí que é certo que ese medo de é o día que teñas cativos é unha persoa que necesita mellor as súas rutinas, que precisa, pois sí, máis estabilidade, que sí que para moita xente pode ser como un xeito de replantearse moitas cousas, así que como viaxanta quedome moito máis tranquila de que podo seguir, non? Podedes seguir, así que eu anímovos que si queredes crear unha familia que non vos free o das viaxes, porque se pode igual, podes igual. De outra maneira, pero pódese. E hoxe en día tamén hai moitas contas, eu vexo tamén nas redes, precisamente, non, de xente que conta a súa experiencia de como viaxar con cativos, a donde ir, como facerllo a viaxe tamén entretida para eles, non? Porque ao final buscamos cousas diferentes, seguramente. Exacto, e eu cada vez tamén vexo máis en propostas museolóxicas, pois unha referencia a eles, non? Pois si che dan algún papel ou mapa, pois tal vez ese mapa agora xa inclúe pois algo de actividades para idades máis temperás, que antes xa tampouco iso se contemplaba. E todo se agradece. Viaxar con fillos vai cambiando moito, porque non é o mesmo, eu xa viaxo con ela desde que ela ten 6 meses, que é máis ou menos a idade indicada para o dos avións, pola maturidade un pouco do aparello auditivo. Non é o mesmo, claro, viaxar con ela agora que ten 2 anos, pois que ten máis autonomía que antes, non depende tanto de tomar o peito, porque xa non o toma, comeza xa a pedir para ir ao baño, vai cambiando un pouco viaxar con alguén que tamén muda as súas necesidades co tempo. Ti xa coñecías tamén Italia, non? Non era a túa primeira vez esta viaxe da que, bueno, acabas de chegar, tampouco fai tanto tempo que estiveches. Si, eu pois tivera unha estadía de uns meses en Italia no ano 2011, se non me lembro mal, e fun por motivo de estudos, fun con unha bolsa da Escola de Idiomas e fun a unha escola Dante a tirar o B2 de lingua italiana a unha cidade que se chama Camerino, que agora pois está en vías de reconstrución porque foi desas atacadas polos sismos que hai en Italia, non sabedes que é unha península con moita actividade sísmica, entón Camerino pois viuse afectadísimo, está na rexión das Marcas. E antes diso eu, pois iso, xa estudaba italiano na Escola de Idiomas, por tanto eu penso que eu xa viaxei coa maior das vantaxes que é coñecer unha cultura e un idioma, xa non fun moi desprotexida, non, nese sentido. Para que me serviu a viaxe? Un pouco para refletir sobre as diferenzas que hai entre a Italia do norte e do sur, porque esa viaxe a Camerino, pois Camerino está no centro, pero penso que ten unha cultura do norte, italiana do norte.
E a partir de aí, pois nesa viaxe de estudos que fixera en 2011, pois sempre te levaban a coñecer as grandes cidades. Pois fomos a Roma, fomos a Florenza, fomos a Veneza, fomos a Urbino, moitas cidades que agora non vou citar, que con certeza tes algún programa por aí que fala delas. E esta viaxe que foi, pois, esencialmente ao sur, pois claro, para min foi como encontrar dous países diferentes. A min pasoume exactamente o mesmo. Sinceramente, claro. Pois, na maneira de organizarse, na maneira de vivir a vida, na idea que eles teñen do idioma, non? Porque ao final en Italia conviven moitísimas linguas, que iso a xente non o sabe, porque o goberno italiano fala de dialectos, pero realmente son linguas autónomas, entón se ides á rexión de Nápoles escoitaredes falar basicamente napoletano, a xente fala italiano como segunda lingua. Non sei, podemos facer así un resumo do roteiro que fixen, pois fixen Bari despois fun a... desde Bari coñecín varios outros sitios, non? Polignano a Mare, Monopoli, e despois fomos de Bari a Nápoles, aí de Nápoles vimos Ercolano, Pompei, Salerno, de Salerno fomos a Paestum, despois a Potenza, Taranto, Lecce, Brindisi, o último que deixei foi Alberobello, que me encantou, e dai pois xa retornamos a Bari para apañar o avión de volta. E isto foi un mes, máis ou menos. De Bari e Alberobello falamos nun episodio, como ti mencionabas, no 16, así que se alguén ainda non o escoitou, que vaya a escoitalo como deberes para a próxima sesión, así ten pois un pouco esa cara A e B de Italia da que falamos, porque sí que vai haber diferenzas no que vayamos a comentar. Contigo queríame centrar entón nesa parte pois máis histórica, non? Falábasme de Salerno, de Paestum, contanos que se pode ver ali, non? Porque Salerno sí que ao mellor é máis fácil, non? Que vaias neste roteiro pola costa amalfitana, pero Paestum queda un pouquiño máis, digamos, afastado, e a xente, pois, se non ten tempo, moitas veces esquiva ou non. Ti por que te decidiches a ir e que foi o que topaches ali? Pois exactamente, coincido moito coa túa reflexión de que a xente que é algo que esquiva. Penso que deses lugares que as persoas se teñen pouco tempo, pois deciden descartar, din, pa isto xa non vou, porque total xa vou a Herculano ou a Pompei, entón xa non vou. Pois non descartedes isto nunca. Nos fomos vía Salerno e foi super fácil e económico chegar en transporte, é dicir, toda esta viaxe que nos fixemos dun mes non alugamos nunca un carro, sempre o fixemos coas comunicacións que o goberno italiano xa ten ao teu dispor. Entón, Paestum ou Pesto é unha cidade da Magna Grecia e na altura en que era habitada, pois era chamada Posidonia polos propios habitantes gregos daquela, non? Que o sur de Italia foi colonizado por Grecia. Esta cidade foi habitada ata a Idade Media, entón a partir da Idade Media pois comezou un pouco a súa decadencia e abandonouse, e no século XVIII foi redescoberta. Como non aconteceu o mesmo que con Herculano e Pompei, que foron devastadas por volcáns, pois os restos habitacionais son moi evidentes, é dicir, hai templos enteiros, non? Pois de Hera, de Poseidón, de Atena. Hai casas, hai ágoras, hai baños, hai piscinas, hai teatros e, sobre todo, o que máis me impactou a min, hai unha cantidade enorme de pinturas e tamén obxectos de uso diario que hoxe están super ben musealizados ao lado desas, non podo chamar escavi porque non tiveron que ser escavadas para velas, digo, restos arqueolóxicos, non? Pois ao lado deses restos arqueolóxicos hai un museo que está super ben, que tedes que facer por complementar esa visita co museo, que aparte vai todo xunto, a entrada. E aí ides ver pois, un pouco os frescos que había nesa altura, destacable sobre todo o Truffatore, que é un pouco unha pintura de un home que está como en movimento para dar un mergullo no mar. E naquela altura, claro, as pinturas eran un pouco máis estáticas, eu creo que se percibe perfectamente o dinamismo desa pintura, por eso é impresionante. E iso, o que me chamou moita atención é que están aí os restos pois, dos obxectos con que as persoas convivían. Non me pareceu
para nada un lugar masificado, o turismo que eu vin era prácticamente interno, grupos así escolares, pero non sei, nós fomos os tres e era super fácil ir, sobre todo co carriño da bebé. Imaginade que tranquilo é que a nena dormiu parte da visita no carriño, entón a cidadela é moi accesible para quen ten problemas de mobilidade ou como a nós no noso caso. E a propia comuna xa ten unha app gratuita que sí que funciona moi ben e ten un audioguía fantástico, xa con numeriños, e ti vas pasando unhas pistas de audio e de verdade que non perdes nada. Eu ata todo ese audio fíxeno en italiano un pouco para refrescar vocabulario así propio da arquitectura e das artes e creo que acompaña moi ben o que é andar por esa cidade. Non sei se xa colleras as entradas con anticipación, se ali é fácil. Como me dis que non está moi masificado, imagino que na billetería ali mesmo, sen ningún problema, non? Todo ali sen ningún problema, foi super fácil e a xente ademais como, non sei, como moi amable con alguén que viaxa con nenos, que non tiven case que facer cola, non sei, dicir que había 3 persoas diante de min, case automático. Así dá gusto. A min, no meu caso, a verdade é que non me deu tempo porque fun solamente unha semana e quería percorrer un montón de lugares. E claro, unha vez que te pos a camiñar e o que queres facer todo, chega un punto que tens que decidir. Así que pasoume exactamente o que diste de, bueno, para a próxima. Pero eu fixen base os primeiros días en Salerno, que tamén é unha cidade que pois din que é moi barata, que a verdade paga a pena. A min pareceume que é un lugar fermoso para camiñar. Tampouco lle dedicaría moito tempo, ten ese lungomare que me parece fermosísimo para camiñar. Non nos tocou moi bo tempo, pero ten así un par de lugares maravillosos. Por exemplo, a catedral, non? Que a mí me chamou moitísimo a atención, sobre todo a cripta, e todo eses detalles un pouco nos que se combina esa mistura, non, de culturas que pasaron pola cidade, non, entre pois eso, os gregos, pois a propia, non, cultura romana, bizantino, se non me equivoco. Sí. Entón, claro, chegas ali e ves pois eso, esa cripta que parece pois non sei, dache a sensación que estás como rodeada de ouro, inda que non nos sexa, sabes? Pero que é moi impresionante pois todos eses detalles e como está cuidada, non? Pura decoración. Para os que lles gusta tirar fotos ou gravar vídeos, moi fotoxénico, digamos. A min tamén me impactou bastante o lungomare e despois o que apreciei é que debía ser como un punto de escalada tamén para cruceiros, porque sí que nos topamos con algún, pero é unha cidade que tamén é bastante amable para se andar. Digo isto porque, claro, anteriormente tiñamos estado en Nápoles. Ir en Nápoles con un carriño dun bebé non é fácil, entón, claro, esa mudanza, pois era unha mudanza que tamén necesitábamos un pouco, silencio, porque ao final na parte histórica de Nápoles, pois hai tránsito por toda a parte e entre os tres non nos escoitábamos moito cando falábamos porque o ruido é tremendo e hai moito barullo. E chegar a Salerno foi un pouco un respiro, decir, pois que calma, non? O lungomare sí que é algo que desfrutamos tamén bastante porque non en todos os sitios de Italia a cousa está moi adaptada para encontrar parques infantís, entón ir con unha nena e poder soltala nun momento nunha praia e que xogue un pouco con area e tal, pois concilia bastante, non? Unha viaxe a tres. Ten ademais moitos xardíns que son como parte dese roteiro turístico, non? Entón tamén se agradece pois facer algo diferente. Entón é un lugar para camiñar, é un lugar para percorrer digamos gozar, non? Pasar tempo. A nós, no meu caso, fixémolo como máis como punto de partida, non? Durante os primeiros días, así que, bueno, pois pasamos ali unha ou dúas noites e a verdade que foi un lugar interesante, que non me esperaba gran cousa, pero que ao final se gaña, non? Ten oferta. Sí. E é iso, para nós tamén foi un contraste por encontrar un sitio plano, porque fixéramos, non sei se Potenza antes ou despois, Potenza é unha cidade tamén comunicada por
por escaleiras mecánicas, que iso é o que di tamén grande parte da información que encontras en internet. Despois ves que as escaleiras mecánicas están todas paradas, entón houbo que subir a pulso bastantes veces o carriño da bebé. Entón, xa digo, recalco, chegar a Potenza e poñer o carriño a andar, e que a nena podese andar, e poder escoitarnos os tres, e respirar aire un pouco máis limpo, non? Que o que viña respirando en Nápoles, pois foi estupendo, sí. Sí, para min era como un ximnasio, toda esta zona era como un ximnasio natural, non? Porque é o que distí, moitas costas, moitas escaleiras, é dicir, non me extraña que as italianas teñan ese físico de cadeiras para baixo, Sí. porque... pero bueno, se seguimos este roteiro, non, que estamos a facer e imos xa pois a unha das, digamos, un dos lugares estrela, non, que sería pois ese Pompeia Herculano. Eu non sei ti como preparaches a viaxe. Eu persoalmente que lle tiña moitas ganas, sobre todo a Pompeia, non? Herculano, sí, quería visitalo, pero digamos que non estaba na lista de prioridades, non? E cando xa cheguei ali, despois de, bueno, ler bastante, pero sin mercar, eu non cometín o erro de non mercar o billete antes, de ver a ver que oferta me atopo ali. Creo que ti isto organizaches un pouquiño mellor, non? Tampouco te creas, eu organizei a visita desta maneira, fun cada día a un dos lugares, porque sí que vin en varios blogs que te dicían non penses en facer Pompei e Herculano no mesmo día, porque é unha loucura. E a min xa me pareceu que aquelo sería inabarcable facelo todo no mesmo día. Entón, desde Nápoles, visitamos un día Herculano e outro día Pompei. O primeiro día fixemos Herculano. Non sei se por un pouco pois unha imaxe estereotipada de Herculano vai ter menos cousas, porque tal vez é menos coñecido, entón será menos desafío para unha nena pequena. Entón fixemos primeiro Herculano e non sei, comprei os billetes tamén cada día desas xornadas na billeteira no mesmo día e non tiven que esperar case nada, nada de nada. Non fixen o da audioguía, sí que nos dous casos tamén descarguei a app, que son apps gratuitas que xa fai a propia comuna italiana ao redor diso. En Pompei sí que notei que había, non sei o que opinas ti, Cris, pois un pouco como os mercadores do templo, non? Na Biblia. Era como antes, os metros antes de chegar ás Escavi, estaba aquilo pois cheo de loxas de souvenirs, de xente que che quere captar para comer, de xente que che quere captar para que compres, eu que sei, non sei que réplica de algún afresco ou algo así, e entre elas pois había varias axencias que che dicían como non compres a audioguía, esta audioguía nosa, non vas entender nada, porque vas ver só pedras e non vas entender nada. E claro, eu cando vin tamén os prezos das audioguías dixen, pois si entendo só pedras, entendo só pedras económicamente tan pichi, sabes? Porque non podo gastar todo eso nunha audioguía. E eu aparte, É brutal. claro, como sí. xa tiña a app descargada pois o día antes ou 2 días antes, se xa coñeces un pouco a aplicación e o que a aplicación te ofrece gratuitamente, non lle encontraba moito sentido o da audioguía. Non por facer menos prezo a guías turísticos nem nada, pero se eu quixese máis informacións de guía turístico, pois tería contratado un guía turístico, non a audioguía, non? Porque non é así moi interactiva. É dicir, a min nas viaxes ocorrenme moitas preguntas que unha audioguía non me vai responder porque é unha locución gravada, non? Entón, pareceronme moi caras as audioguías carísimas, entón non fixen iso e a verdade é que souben interpretar máis do que pedras, que foi un pouco a ameaza que me facía aquela aquela vendedora. Hai que vender, claro, que che vai dicir. Claro, e iso, entre iso e o material impreso que che van dando, pois eu creo que me quedei co imprescindible e un pouco máis do imprescindible. Eu creo que é un lugar amplísimo, é enorme, entón, sí ou sí, tomado con calma. Eu fixen noite en Pompeia, porque a miña intención era igual, dividir, non? Ir a Pompeia un día, outro día a Herculano. Despois de ver Pompeia rematas
non das máis, porque é moi grande, Claro. moita información. No meu caso, temos dúas experiencias diferentes as persoas que íbamos xuntas, non? Un optou pola audioguía, non serve para nada, é malísima, é carísima, o sea que fixeches ben. Pois ben, pois eu íache preguntar se Sí. coñecías alguén que a tivese comprado, entón que tal vez fose malísima esa, sabes? Porque había tantas compañías que che vendían e aparte era que me parecía como Sí. zapatófono, é dicir, é que era enorme, era como o teléfono aquel de Zach Morris en Saved by the Bell, que era enorme. É que non che aportaba nada. O bo dun audioguía que che conte un pouco a historia. Todo o contrario sucedeu, por exemplo, en Herculano. Herculano. Sí, ali era moitísimo máis sinxelo ir seguindo un pouco a historia, que che fosen, sabes, contando o que ocorría. Era máis, pois iso, contábache unha historia que ti podías disfrutar e entender. A de Pompei, pola contra, era puros datos que vas a esquecer no minuto en que os escoites, porque é demasiada información, todo estaba numerado. Ti, se non tes un pouco unhas referencias, é moi difícil, sabes, eu que sei, por poñerche un exemplo. Donde estaban o que eran como especie de bares da época, tabernas da época, non? Había 50.000. Claro. Entón, cal escoitas? Cal che vai contar algo diferente? Ao final é todo o mesmo. Entón, creo que en Pompeia deberían repensar un pouco o xeito de vendelo, de amosalo, non? Porque as expectativas que ti levas é de un lugar histórico brutal, na que vas a ter pois moitas anécdotas, na que vas a coñecer un pouquiño máis a historia, e se non pagas a un guía turístico dali, que en xeral son caros, sobre todo se vas, eu que sei, en parella ou se vas ti só, é demasiado caro. Eu, personalmente, optei por por contratar un guía, ir nun grupo amplo, non fixen a guía en inglés, porque o italiano máis ou menos, pero aínda así penso que non foi bo tampouco. Tampouco? Non quedache satisfeita tampouco? Non quedei satisfeita porque te escupían datos e datos e non che remataban de contar, sabes, o señor o que quería era rematar a xornada. Para coller outro grupo. Exactamente. Entón, por iso teño a sensación de que en todo momento recalcaba non o tema das propinas. Por iso a mí me quedou un pouco unha sensación de que nos puntos máis turísticos desa rexión sí que hai un pouco esa non extorsión, quizáis é unha palabra demasiado grande, pero sí que che intentan pois todo o tempo sacar máis. Sí, eu diría seducción pesada. Exactamente. E ademais, a min gústame iso, que un guía che vaya contando curiosidades, cousas que a ti che vayan a resoar o día de mañán, non? E que che vayan quedando. Eu un pouco o que diste. Eu creo que ao final xa reflexionamos noutro podcast sobre turista, viaxante, excursionista, etc. Pero que quere unha persoa cando viaxa o que lle queda na retina mental é máis o anecdótico que non os datos, porque os datos saís pola porta e ala van os datos. Entón, a min sí que me interesaría máis que me comentasen, pois, todo isto estaba sepultado e accidentalmente fulano descubreu isto e, non sei, creo que son datos que valoraría moito máis. Que ao final son cousas que eu, entre a app e a Wikipedia, fun sacando. Exacto. Sí. Pero para min sí que foron Pompei e Herculano sitios onde tiven experiencias diferentes. Eu, o que dicías ti, eu creo que, claro, que a historia da arte que me fixo unhas expectativas altísimas que para min en Pompeia non se viron moi satisfeitas. Como non tiña escoitado moito de Herculano, non? Nos tempos así escolares, pois a verdade é que ia un pouco en branco. É dicir, aprendín que Herculano existía un pouco por ir á escola de idiomas e que te van, aparte de ensinando a lingua, a cultura tamén do país de que provén esa lingua que estudas, non? Entón, Herculano puxena no mapa bastante máis tarde que Pompeia. Entón, con Pompeia que pasa? Que creces oindo historias de encontras todo tal cal estaba. Falso, claro, absolutamente falso. E é como, non está todo tal cal estaba, porque son cousas, a diferenza do que poidas ver en Paestum, que despois hai un museo onde, xa vos digo, están ali os obxetos da xente, a min faltame un pouco de humanización
porque nese relato encontras todo tal cal estaba, eu estou pensando que non sei, que vou encontrar ali nunha casa pois unha pota, non sei, restos de pergamiño e máis unha manta, por exemplo. E o que estás encontrando ali pois son as bases do edificio, frescos e tal vez, non sei, unha mesa, se a mesa era de obra, non? Pero non vas encontrar moitísimas máis cousas. Digamos que o único a maiores que podes atopar que non sea de estructura pura e dura, non, de pedra, son as Sí. famosísimas, digamos, que non son reais, que non son orixinais, digamos, que son réplicas deses famosos corpos calcinados, non, dos que levamos escoitando toda a vida, que ao Exactamente, final exacto. hai un lugar. E aínda así, sí, e aínda así, eso, ti tamén vas crecendo como con esa historia morbosa, e eu creo que Pompei tamén arrastra ese turismo do morbo, non? Que a xente ao final vai ali e pagamos para encontrar restos humanos calcinados ali, e diste onde están as persoas, non? Entras por ali e dis, vale, unha casa, entrei na casa, pero onde están as persoas mortas porque necesito este morbo telo máis que satisfeito. Vou facer un pequeno inciso aquí no medio desta conversa, simplemente para mencionarvos que cando falamos de corpos recuperados de Pompeia e Hercolano, temos que mencionar, sen dúbida, a Giuseppe Fiorelli. El foi o primeiro grande director do xacemento alá polo século XIX e foi quen creou a técnica para conservar estes corpos. Basicamente, pois enchendo os ocos que deixaban as vítimas non da erupción ao descompoñerse con xeso para facer así un molde e, bueno, pois que poidamos hoxe en día ver pois esas formas non tan atroces nalgúns casos, porque podes ver mesmo, claro, os dentes ou as expresións do rostro. Ademais desas casetas masificadas que menciona Carme, tamén atopamos moldes de, pois eu que sei, cans, cabalos, están todos nos museos das Escavis, son réplicas, por suposto, daste conta perfectamente de que son réplicas, e o curioso é que Pompeia é un lugar que segue a ser protagonista das noticias con publicacións constantes, non, de novos achádegos, de novos descubrimentos. O último, por exemplo, pois relacionado coa data da erupción volcánica, que sempre se pensou que fora en agosto, e agora, pois, un estudo que se acaba de publicar de que non, que foi pois en outubro, no outono, non? Así que, nada, unha anécdota, volvemos á conversa. De feito, no mapa que che dan, lembraste, Cris? No Sí. mapa xa che poñen pois nesta casa hai restos. Entón, cando hai unha masificación de xente, ves que hai xente sacando fotos, o resto de cadáver, réplica de resto de cadáver, non? E todo demais xa non ten valor, non importa e máis nada. E iso creo que tamén é un erro de musealización das propias Escavi de Pompei, non? Porque ao final a xente fai como un resumo de, ok, eu só vou ver casas con restos humanos. E entón fan esas escollas e tal vez perdan cousas importantes, pois un anfiteatro, pois o que dicías ti, as tabernas, un sitio de baños, pois o que era unha avenida. Eu creo que sí, que deberían replantealo totalmente, porque ademais, a ver, a entrada tampouco é que sexa barata. Eu entendo que tamén o ser patrimonio mundial e demais, creo que estamos a falar de uns 22 euros, só a entrada ao parque, persoa adulta, xa é unha entrada, digamos, considerable. Se ainda por encima a experiencia a tes que ti buscar, digamos, que, a ver, obviamente hai tropecentos podcast que che poden contar a historia e coas que te vas a poder facer unha idea mellor. Hai millóns de libros, pero creo que deberían investir un pouquiño máis en coidar a visita, non a experiencia, e non depender tanto en compañías externas, que entendo porque o fan, que ao final é dinamizar, porque eu lembrome que no hotel o que fun tamén che ofrecían guía privado, pero claro, o sea, se vas un grupo grande ou divides, pois diste, bueno, pois a EMA, prezo, pero eu que iba, sabes, coa miña parella, non che compensa pagalo. Eu nisto dos prezos teño que contar que se ides coas vosas parellas e un fillo, pois despois hai prezos familiares. Entón, aí sí que me vin un pouco favorecida pola redución de prezo tanto en Hercolano, Paestum e Pompei. Entón,
caro pero non me pareceu tan caro por iso, por o feito de ir con alguén infantil, non? Pero xa digo, por exemplo, Pompei, pois que podes ver que te sexa diferente con Herculano? Que para min Pompei pois, é unha cidade grande, non? E sí que estás vendo pois avenidas, casas, teatros, e máis ou menos supoño que era como un resto habitacional dunha certa clase social, porque cando vas a Herculano o que ves son edificios de plantas, é dicir, edificios de plantas feitas con cemento xa daquela, é dicir, alguén que vivía nun terceiro andar, que iso sí que me parece fascinante. Pero, por exemplo, en Pompei xa non podes entrar dentro de cousa ninguna, porque creo que xa refletiron sobre o impacto do turismo sobre esa escabi. Hai moitísimo que está acordonado, non? Que ti aí non podes pisalo. E moito tamén que está aínda sepultado polas cinzas, é dicir, que non está completamente escavado, que unha das curiosidades que a mí me chamou a atención é que nós temos a crenza, non? Ou polo menos eu sempre pensei que faleceran todos porque o volcán, digamos, estourou de noite, entón pillounos de sorpresa e tal. Parece ser que non, que a evidencia di que xa ameazara, pero que os que se foron os que tiñan posibles e todos os, digamos, escravos, a xente sen recursos, quedou, porque non sabía ou non podía non deixar ese lugar e entón non é que non puideran escapar ou non tivesen esa opción, sabían que viña, porque ademais é un volcán moi activo que están hoxe en día aínda esperando, non, a ver cando se vai a reactivar. Xa lles toca, iso dicían todo o tempo, non? Que xa toca, que están esperando calquera día sí. que saia. E en Herculano, para min, creo que é unha experiencia moito máis orixinal, non? Porque ti si ves aínda algún mural, si te podes meter un pouquiño máis polas casas, como digo, esa audioguía ou o xeito no que che van contando a historia fai que te metas un pouquiño máis no que era, non? Ese lugar. Non sei a ti que sensación che deu. Claro, para min iso, vin que eran como dous modelos habitacionais completamente distintos, non? Porque en Herculano, pois, creo que a propia arquitectura fai que palpes certas diferenzas de clase social. Pois o que dicía antes, hai edificios, pero tamén hai casas señoriais, e eso xa non o encontrei tanto en Pompei, non? En Herculano podes entrar en absolutamente todo, menos igual 2 ou 3 cousas, pero sí que me impactou moito, non? Pois eu ir ali, non sei, cos meus tenis pisando un mosaico de 2000 anos, de dicir, ai, madre mía, pero non me sinto digna de poñer un tenis aquí encima, a ver se vou destruir isto aínda máis. Sí. Se ides a Herculano, claro, Herculano foi a miña primeira visita destas Scavi. Non tiña tampouco ningún referente polo que dixen antes, por ignorancia miña, eu pensei que ia encontrar ali tamén restos humanos. A historia de Herculano e Pompei é completamente diferente porque cando o volcán ameazaba en Herculano, non? Pois ali o que fixeron foi fuxir como para unha especie de arcadas que hai ao lado dun río. Entón, a maior parte da poboación salvouse e outra quedou sepultada nesas arcadas que se poden ver tamén desde unha baranda. E o que dicías ti, Cris, eses restos tamén son réplicas de restos, é dicir, se a xente vai aí polo morbo de canta xente vou encontrar ali vulcanizada, pois tampouco, porque son maniquís que están ali postos. Pero a musealización pareceume moito mellor, porque tamén o museo está ao lado e podes tamén encontrar vestixios de certa habitacionalidade. A nivel de ir con un carriño dun bebé, Pompei é super difícil e encontreime ali con xente en cadea de rodas que viaxaba en familia e estábamos mirando con cara de complicidade de é difícil isto. Herculano, pois non, porque está todo xa como con rampas, sí, teñen rampas que facilitan moito o acceso, é bastante moito máis fácil se tes algún problema de mobilidade que visites Herculano sí e Pompei con máis paciencia terías que ter. É que Pompei é puro, é unha como imaginadevos unha calzada toda de adoquíns. É super complicada e ademais os desniveis que hai son moi altos, o sea, con claro, estaban pensados para outra
realidade, non? Para outra época tamén. E non sei se notastes diferenzas tamén na masificación entre unha e outra. Para Sí. min Pompeia pareceu moi brutal, de masificado, e Herculano sí, tiña xente, pero era soportable, era unha visita soportable. O sea, eu non o deixaría de lado para nada. Incluso creo que está ben se vas primeiro a Pompeia e despois a Herculano, porque así tes como que te resarces un pouco, non? De dicir, bueno, era isto que eu quería ver, non? Claro, sí. E iso, que, como dicías ti, que ten maior conservación tamén Herculano, penso que serve moito para eliminar unha imaxe que nos temos da Grecia clásica ou da Roma clásica, de que ali todo era en branco ou gris, non? Era todo mármore branco ou gris. E cando fan recreacións de festas históricas que son sobre romanos na Galicia, pois tamén todo o mundo está con unha toga branca. E despois ti vas a Herculano e ves que realmente as paredes eran unha horterada, porque é todo pero colorinchis, moitísimos colorinchis. Hai moitas cousas da cultura grecolatina que temos moi mal aprendidas. Canto dano fixo Hollywood, non? O cine, claro. Supoño que ven de aí. Claro, ti cando aprendes que realmente todas esas figuras que estás estudando en historia da arte como figuras de mármore nu, que non eran mármore nu, porque despois estaban policromadas, igual que as columnas e tantas outras cousas, pois ao final son culturas que teñen moito máis que ver con, non sei, teñen máis familiaridade tal vez con cousas asiáticas do que nós esperamos, non? E eu creo que Herculano serviume moito tamén para iso. Ese era un dato que eu xa coñecía, Atención que tampouco son tan borra. Pero sí que o vin ali de caras, non? De dicir, pois mira, pois esta persoa tiña unha casa e a casa toda estaba completamente pintada, non había espazo para un branco, debía ser aquilo un horror vacui tremendo, non? Porque era todo, absolutamente todo policromado. Sí que te faz esa idea. Sí, é verdade. Eu, na miña opinión, creo que está tamén moito mellor conservada un pouco polas características, non? Porque, digamos que a Pompeia arrasou o volcán e a lava, e a Herculano simplemente, digamos, o vento axudou a que fose cara ao outro lado, entón simplemente quedou sepultada pola cinza, digamos. Sí, claro. E a cousa graciosa é que hai moitísimos, é dicir, é moito máis pequeno en dimensións, porque, claro, a cidade seguiu medrando en riba deses restos. Entón, hoxe en día non é que poidan seguir excavando realmente porque ali hai vivendas, hai edificios, ti ves, digamos, esas ruínas no medio da cidade, se pode dicir así. Claro, e non te pareceu tamén interesante que nas propias ruínas de Herculano hai como feito a papel pluma persoas á escala, non? Nenos incluso, non? Que fan a memoria de como nenos e persoas dali da propia vila escavaron manualmente iso. E entón hai dentro desa propia musealización a musealización de como se rescatou iso das cinzas e como se descubriu con fotos reais, que é algo que tamén me faltou en Pompei, non? De onde están as persoas en Pompei, de Pompei actual ou de Pompei de hai 40 anos en relación a estas escavi, que iso sí que é algo que conta Herculano. Sí, a verdade é que creo que temos un gañador, non? Coincidimos nese sentido de... Sí. E faleino tamén coa miña parella, non? De se tes que escoller mañán, que farías? E é un pouco así. Creo que nos gañou Herculano os dous. E pensaba que era, porque era o que tiñamos visitado primeiro, que normalmente as cousas que visitas primeiro é así o impacto maior, pero agora que me diste que é o que visitaches de segundo e tamén concordas, pois entón Sí. Así que xa sabedes, sumadeo a vosa viaxe. E despois, digamos que o que nos queda sería Nápoles xa, non? Ti estiveches bastante tempo ali, para min foi, eu estive 2 días, fíxoseme pouco ao final, porque ten moitísimo para ver, claro, cando chegas, para min foi o punto final, non? Quixen visitar o resto primeiro e rematar ali, e claro, xa estás tamén un pouco cansada de camiñar, do ritmo da viaxe, e creo que polo menos un día máis sacaríalle moito máis partido a ese lugar que ten moitísimo que ofrecer en canto a historia, en canto a atractivos, non sei, ti como organizaches este lugar? Pois iso, nós fixemos unha
unha viaxe que conectase Bari con Nápoles, un pouco para ter dúas cidades grandes como nave nodriza, non? E a partir de aí, pois ir facendo pequenas viaxes a eses arredores. Para min Nápoles, pois, é unha cidade excepcional, no sentido da propia raíz da palabra excepción. Porque hoxe é complicado encontrar verdade nas cidades turísticas, por culpa do Instagram e un pouco de toda a performance que nos facemos en redes ao redor das nosas experiencias coas viaxes, non? E a propia performance que fan as cidades porque saben que nós facemos performance en Instagram coas viaxes, entón as cidades moitas veces xa crían lugares instagrameables, non? A propia Cámara Municipal tamén fai un pouco iso. En Nápoles, que vas encontrar? Pois iso, pois non quero dicir... Si, é un golpe de realidade, non? En Nápoles ten moito de verdade, de ferida, de crueza, e iso, hoxe estamos tan habituados a Instagram que poucas veces encontramos lugares así, que non sexan exactos para a foto bonita. Pode parecer que eu este agora a falar de defectos, pero para nada, estou a comentar isto como unha virtude para min. Nápoles non é en absoluto unha performance, é unha paixón. É unha cidade que xa pasou o cólera, incendios, pois iso, terremotos, volcáns. Coñecer Nápoles ao final é coñecer a historia das súas feridas. Tampouco me vale moito a xente que di pois fun a Nápoles e resulta que estaba todo suxo e non sei que, non sei canto. Eu creo que aí non fixeches un pouco a reflexión de por que está así. E a reflexión de por que está así ten que ser tamén parte da túa experiencia turística. Eu que unín moito, non? Eu, como estiven a vivir na Argentina, digamos que, igual que os galegos Argentina, digamos, os napolitanos teñen a mesma, digamos, presenza, non? Todos os italianos, ou a maioría, proveñen desta rexión. E sí que se ve esas esencias, esas conexións, non? No carácter, no xeito de ser, na maneira de conducir, Sí. Quer decir, hai como un carácter napolitano que é moi claro e que, bueno, tamén hai que entender, non? Por exemplo, eu fixen un destes free tours, non? Que son tan habituales nas grandes cidades últimamente e que a min sí que me gustan moito porque sí que che contan, non? Un pouco como latexa a cidade, non? Como ese tipo de historias que como visitante non queres coñecer e que non se quedan simplemente pois no dato, non? No dato histórico, que van un pouquiño máis alá. E ela, que era pois unha rapaza napolitana, contaba a perfección, non? De que había moitos mitos instaurados, que se das mafias, que se, pois iso, de que estaba sucio, de que era moi inseguro, e claro, ela mesma reflexionaba. Tampouco somos parvos. Vimos que a parte turística Claro. nos funciona, entón a xente, pois sobre todo no barrio español, non? Que se di que é como máis era como máis conflictivo, pois aprenderon a sacarlle partido, non, a iso e a facelo pois un pouco máis, pois iso que diste, instagrameable, hai un montón de locais fermosos, tamén hai os bares de toda a vida, non sei, como que a propia cidade como que se foi perfeccionando a sí mesma, digamos, aínda que sexa con esa realidade que ti dis, é tan diferente a outros lugares de Italia, non ten nada que ver, por exemplo, coa experiencia en Bari, por comparar. Non, e aínda así, para min teñen puntos en común por seren do sur, pero eu iso, que viña de estar, pois, nunha experiencia longa en 2011, coñecendo cidades como Milán, pois ti podes antepor, non? Ou contrapor Milán a Nápoles e o que remarcábamos antes, para min son dous países distintos, dous. Se un día din vámonos independizar, que de feito hai varios movementos así políticos en Italia, pois ata entendo que existan eses movementos, porque creo que son dous ritmos completamente distintos. O que diría eu de Nápoles, pois sí, eu eses free tours tamén me gustan un pouco porque van a anécdotas, non? Que quero escoitar. Pero non fixen ali free tour. Un pouco, iso sí que me condiciona un pouco a experiencia de viaxar con nenos, porque aí sí que, claro, sí que me daría un pouco de apuro contratar un guía ou estar nun grupo de free tour e ao final ter que abandonalo porque a nena non aguante. É un pouco así
pois o pormenor que tería que dicir de viaxar con nenos. Que lugares foron os que máis che impactaron ou os que ti dirías que non se poden perder en Nápoles? Eu penso que a recorrín bastante, porque estiven uns 4 ou 5 días, é dicir, ou ata máis. Bueno, sí, 4 ou 5 días diría. E creo que vin así as cousas que máis se destacan sempre en blogs e informacións de internet. Non deixei pasar nada. Eu vin as catacumbas de San Gennaro, que me gustaron moito. Nápoles está toda furada por abaixo, está toda chea de catacumbas. Bueno, houbo que escoller, entón vin aquelas, porque aquelas tamén estaban bastante musealizadas, e viñan xa a propia visita, era unha visita guiada. Entón, pois tamén eliminei certos estereotipos, ideas a priori que eu tiña sobre as catacumbas, que tamén che fomenta Hollywood, porque pensas que era onde ian ali os cristiáns a rezar, entón o guía dixo non, aquí era onde ian os cristiáns a enterrarse e facer algúns outros ritos, pero non pasaban aquí a vida vivindo os cristiáns en catacumbas. Entón foi algo que tamén agradecín, porque era información completamente nova para min. Fun ao barrio de Toledo, que me gustou moito, até porque era un barrio onde podías ir co carriño da nena ben. Son avenidas amplas, non? Porque a parte histórica de Nápoles pois son sempre así ruelas estreitiñas, entón aí pois había máis amplitude e podías pasar ben. O pasa que tamén estaba cheísimo de xente, porque é como un sitio de moda agora para sair aos copos e sair á noite, e despois hai un punto turístico moi importante que é unha paraxe de metro que dis que é das mellores e máis bonitas do mundo, A ver, eu estive en Moscova, bonita é, a máis non, é dicir, se vas ao metro de Moscova, alucinas, porque son prácticamente palacios as estacións de metro. Pero aconsello igual, a visita a paraxe de metro de Toledo, hai no que ver. Os cuartieri españoli, como dicías ti, pois sí que me pareceu a esencia, non? Do que, se eu tivese que definir Nápoles que é, pois son os cuartieri españoli. Moita costa, vivendas que moitas veces ves que son infravivendas, eu diría que son favelas de xente, o que pasa que como está... Claro, como estamos falando de Europa, pois temos esa complexo ou ese tabú de dicir en Europa como vai haber favelas, pois hainas, señores, se vostedes van a Nápoles podedes comprobalo, porque había algunhas que ata, eu diría que tiñan falta de agua corrente, porque acumulaban moito, vías, ou seja, é xente que vive moi de portas para fora, porque son casas que están abertas completamente, non é fácil, non por unha vontade de ti quereres espiar o que fan, pero vas camiñando pola rúa, está unha porta aberta e da porta xa entras directamente a unha cociña ou a unha sala de estar, entón é moi fácil que ti vexas como é o día a día das persoas sen que te conviden a casa ningunha, non? Hoxe os nosos modelos habitacionais son, pois tes unha casa, hai como un corredor ou recibidor e a partir de aí xa chegan as estancias. Que me fai pensar eso? Que son casas que a xente fixo a súa maneira en algún punto da historia, non? E algunhas, diría iso, que non teñen moitos servizos porque ves un cableado eléctrico, non? De xente que enchufou cable sobre cable así malamente como pudo para sobrevivir. Hai moita cultura ali tamén de fandom, non? De Maradona, seguramente o famoso mural, non? Que obriga que unha veciña teña completamente todo o tempo a fiestra pechada, porque senón Maradona queda sen cara. Se non desfai se non desfai o mural. Paréceme un centro moi importante se queres ver e palpar street art, tanto o cuartieri españoli como calquera parte de Nápoles, porque hai unha Madonna feita por Banksy, que xa está ali tamén acristalada, e de feito os dous restaurantes que hai a cada lado desa Madonna pois custodian un pouco ese
ese grafiti para que non se degrade. Entón, é un lugar espectacular para iso, para ese tipo de arte. Vin tamén as galerías. A ti gustaronche as A galerías, ver, Cris? é que se a comparas con, por exemplo, outras, non? Como, eu que sei, as de Milán ou así, a ver, estaban ben, pero tampouco me pareceu nada espectacular, digamos. Eu pensei que talvez lle faltaba algo de mantemento, non? Sí, Sí, sí. Porque dentro, ademais, tiñan... A ver, normalmente ese tipo de galerías teñen tendas exclusivas no seu exacto. interior, en xeral. En este caso, pois non. Se non me lembro mal, había máis ben tipo cadenas de... Sabes, de, pois non sei se McDonald's, pero dese tipo de cafeterías ou de Ou restaurantes así souvenirs, máis... que Ou mesmo que souvenirs. vendían O sea, o cornichelo, que é o corno sí, vermello napoletano, que é o amuleto, porque tamén é dito, seguramente xo contaron a ti no Free Tour, que os napoletanos son moi supersticiosos. Eu creo que realmente son. toda a cultura ou o estereotipo que nós temos de Italia Sí. é de Nápoles. Eu creo que Sí. sí, e ademais tamén eu creo que eles potencian un pouco iso. É verdade que a cidade está chea, absolutamente chea de lugares que chaman a boa sorte, non? Que sea a capela cos osos, que ti vas tocar non, o cráneo, aquel cráneo entón está dorado, o outro que ten a nariz e que todo o mundo lle vai tocar a nariz porque Sí, dá boa o sorte. É castelo dicir, este que ten un ovo dentro, pois as propias reliquias de San Gennaro, non? Que teñen o sangue de sí, San Gennaro, entón sácano en sí. procesión, e se o sangue licúa, pois vai todo non, se o sangue licúa, vai todo mal, non? A ver, que se me estou enganando eu. Non, hai unha reacción Vale. que ten que facer o sangue, Exacto. e se o sangue non sei que, non sei se é se solidifica ou se licúa, perdónenme porque agora non Sí, sei, pois vai haber unha catástrofe. E, de feito, coincideu coincidiu co tema do volcán, do non? volcán, da morte de Maradona, que é un ídolo Ah, alí, e con varios sí, outros factos históricos. Entón, claro, téñeno como pois a marmota fil de Nápoles, pois é o sangue de San Gennaro, que máis ou menos xa che vai dicir como vai ser o teu futuro nun ano. Pero é sí. iso, é dicir, ti respiras moito o que é cine italiano, porque tamén temos que dicir que a Sofía Loren pois era desa rexión, varios É unha deusa ali, claro, digamos. varios cómicos tamén, non podemos esquecer que a canción italiana, la canzone napoletana, pois é un xénero en si mesmo, non? Hai moitísimas cancións que nós coñecemos, pois, por exemplo, O Sole Mio non está cantado en italiano, que está cantado en napoletano. Funiculi Funiculà tamén está cantado en napoletano, e como isos moitos outros exemplos. Entón eu diría que a xente ten unha imaxe. Pois igual acontece no Estado español, non? Que moita xente de fora pois asocia sevillanas, flamenco, non sei que, que é propio dunha certa rexión que é Andalucía, a partir diso, pois tómase a parte por un todo e todo o que se pensa de España é sobre esa única rexión. Eu penso que todo o que se pensa de Italia é ao redor da idea que existe de Nápoles, porque é un pouco que se exportou e ao final, como había tamén máis miseria ali, foron máis, o que dicías ti, Cris, da Argentina, pois foron máis persoas napoletanas que tiveron que sair da Península Itálica en certo momento e ao final tamén exportaron esa cultura, non? Supoño que a presenza de persoas napoletanas no Brasil, na Argentina, pois en Uruguai, en moitas partes do mundo, ao final foi codificando o que nós hoxe pensamos que é cultura italiana, que ao final é Sí, cultura dunha o que rexión, non? identificamos máis con ese carácter, non? E con ese xeito de reaccionar. E xa para ir rematando, porque xa levamos un bocacho falando, Sí, dime. quería dicir outra cousa máis, que si tamén vos apaixona un pouco a historia da Camorra, que visitedes o barrio da Sanitá, porque hai unha estatua, non sei se vistes, dun neno que se chamaba Jenny, que foi como a primeira vítima da Camorra, primeira vítima infantil, ali. Entón está como a estatua é como dun neno xogando e nin aparece moito explicado, ali mesmo, pero despois buscas en internet e ves que é así, porque a Camorra chegou a un punto que tamén tiña moitas bandas de adolescentes e digamos que a ese rapaz pillou no un fogo cruzado e
morreu. Pois quédanos aí ese apuntamento. Eu non o coñecía, así que ves, sempre hai momentos nos que podes aprender algo máis e que che quedan para a seguinte viaxe á zona. E o último que xa quería mencionar é pois a gastronomía, non, do lugar, de onde ven a famosa pizza napolitana, pois dali, non, en unha pizza que ademais daqueles están moi orgullosos porque ten moito que ver un pouco coa súa historia, non? Din que ten as cores da bandeira italiana, entón eles son como un pouco os fundadores, non? Como din da bandeira por mor da pizza, unha cousa así. Sí. O nome, non? Que era na honra da... A pizza Margarita. Pola raíña Margarita, exactamente. É dicir, que tamén a gastronomía está un pouco moi ligada á historia, non? E eses símbolos nacionais. Pareceme moi interesante. Sobre todo, pareceme moi interesante que dicían que soamente en Nápoles se pode comer a pizza napolitana por mor da auga, non? Por mor da auga que está alrededor, digamos, do volcán, dos acuíferos, claro, que lle dá un sabor tan especial. Está rica, non vamos dicir que non está rica, sobre todo se a comparas con, eu que sei, con lugares en España ou na Argentina onde non ten nada que ver a pizza napolitana. Nada. Pero sí que me pareceu curioso ese xogo que facemos sempre coas augas de... Sí, non? Igual que para cocer o polvo. O mesmo, exactamente. Ou en Valencia coa paella, sí. Que se non é auga de Valencia non sabe ben. Entón, bueno, creo que todos custodiamos un pouco, non, a gastronomía local en base a... Inda así, tamén sabes que se está como homoxeneizando a pizza en Italia, que é un fenómeno análogo ao que pasou ca empanada na Galiza, que había lugares onde había empanada de masa moi gorda, de masa moi fina, onde se metían moitos ingredientes, onde se metían poucos. En Italia existía tamén esa variedade, non tiña moito que ver a pizza do norte coa do sur, pero, pois, tal vez por cousas do turismo ou gustos persoais, non sei, foi gañando máis terreo o da pizza de masa fina. Pero iso, seguides aínda a sitios da Italia rural, pois podedes ver que cambia moito a elaboración da pizza. Eu digo porque, iso, en 2011 eu fun facer un curso italiano, pero vivía con xente italiana, entón cada domingo íamos facer o tomate, ou íamos facer pizza, ou íamos facer a pasta fresca, entón sí que fun capaz de ver esas diferenzas na gastronomía tamén. Bueno, pois aí nos queda ese apuntamento e nada, simplemente darche as grazas por acompañarme nesta viaxe e axudarme, non, a debullar un pouquiño o que é esta rexión italiana tan particular e que ten tanto que ofrecer, porque a verdade é que ten un pouco para todos os gustos. Pois nada, obrigada a ti e oxalá me convides tamén para máis programas porque o pasei moi ben. Se alguén ten un pouco de reparo por ir a Nápoles porque lle pareza insegura, pois que esqueza iso, porque xa digo, eu estive ali varios días, nunca me sentín pois vulnerable e ata estive ao lado da estación pois de Nápoles Centrale, que normalmente as estacións son un pouco así máis... Pois lugares máis especiais, non? Pero, ben, pois esa é unha experiencia que recomendo a todo o mundo, que vaya a Nápoles. Que maravilla falar con Carme, porque xa vistes todo o que sabe, o ben que o conta, así que un placer tela como convidada, estou segura de que volveremos a escoitala por aquí por Viaxantas. E outra cousa da que estou certa é de que no vindeiro episodio imos seguir por esta rexión de Italia, pola Campania, para falar de outro dos seus principais atractivos, a Costa Amalfitana. Mentres, xa sabes, vémonos nas redes. Adeus.